O Concello de Lousame inicia hoxe a actuación de saneamento en Serbia. Falamos coa alcaldesa Teresa Villaverde de esta e outras actuacións. Hoxe comezaron as obras de saneamento no lugar de Serbia en Lousame. A actuación de saneamento de Filgueiras, Eixido e Serbia é froito dun convenio de colaboración asinado por Augas de Galicia e o Concello de Lousame por un importe de 200.000 euros. Serán financiados polo Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural no marco do Programa de Desenvolvemento Rural de Galicia. Comezan as obras en Serbia, na parroquia de Vilacova, do saneamento. A empresa que ten esa obra da zona e comunicou hoxe que ten xa o permiso de augas e que comenzará a facer as obras de canalización para que xa Serbia quede con saneamento, non? Hai uns días foi visitada a zona de Aldea Grande onde se realizan melloras na estrada. En Seixido están pendentes de autorización da Deputación para realizar as melloras. En canto se logre iniciarase o traballo. O obxectivo do goberno local é, segundo explicou a alcaldesa, realizar as obras canto antes. Tamén visitou xa fai 10 días o territorio e a zona de facer a obra en Aldea Grande para facer as aceras e ampliar o que é a calzada. E en próximos días estará en marcha esa obra, así como o saneamento de Seixido, que tamén estiveron no lugar, a parte de compañeiros, e simplemente estaban pendentes da autorización de Diputación para a carretera, porque hai un quilómetro en que transcurre un quilómetro e pico que transcurre pola beira rúa da carretera da Diputación, da carretera provincial, e esperemos que eso que xa este ahora mesmo listo, que se me trasladaron da Diputación que estaban neso e que empecen o antes posible, porque empezamos nunha época non de verán e sempre entorpece máis calquer tipo de obra que se cometa. Queda pendente en Seixido a realización de saneamento nun ramal e tamén outras pequenas zonas do municipio. Tamén se va a realizar actuacións na estrada que vai ao Confurco.